Nos agardamos que poida ser este ano 2023 para materializar esas expropiacións definitivas e despois tamén ese proxecto de urbanización. Neste sentido, o rexedor informou de que o equipo de goberno xa ten realizado toda a tramitación das expropiacións dos terreos necesarios para a construción do novo polígono e agarda poder presentar tamén o proxecto de urbanización. Xa temos feitas todo o traballo burocrático das expropiacións, xa imos levar a pleno en moi pouquiño tempo esas expropiacións definitivas e agardamos tamén poder levar o proxecto de urbanización a pleno para a súa aprobación. Son cuestións que estaban aínda pendentes, que estivemos traballando durante todo este último tempo para darlle esa rapidez que necesitan os empresarios e empresarias para poder materializar ese futuro polígono industrial de Pedras Vermellas, que quero lembrar que son 258.000 metros cadrados nesa zona de Moldes, onde queremos desenvolver un polígono industrial que pode chegar aos 12 millóns de euros. Por outra banda, o Executivo está a levar a cabo tamén reunións con diferentes administracións na busca de vías de financiamento para a construción do futuro polígono, coa finalidade de abaratar os seus custes para o empresariado local. Por iso tamén, nas últimas semanas, me reunía coa presidenta de Suelo Empresarial del Atlántico para buscar vías de financiamento de outras administracións e tamén en moi pouquiño tempo me reunirei coa conselleira de Industria. Ademais diso, xa lles avanzamos aos empresarios e empresarias que unha vez se aprobe o proxecto de urbanización, paralelo a ese proxecto de urbanización estaremos traballando en colaboración coa Asociación de Empresarios para facer o proxecto de parcelación dese polígono industrial, no que queremos favorecer todo o que nos permita a legislación a que se asenten as empresas de Ribeira, porque queremos que principalmente ese polígono industrial lle sirva en primeiro lugar ás empresas de Ribeira e despois, evidentemente, a calquera outra empresa que queira adquirir terreos nese futuro polígono industrial.